the fuck is who the fuck is who? A primeira pregunta é específica para ti. Quen ven sendo o león rampante de Vilalba? Ven sendo unha persoa que nunca deixou de ser un conservador racionario, unha persoa con un instinto decisivo de poder, tamén unha persoa significativamente un dos seus grandes gozos, praceres, era a caza, penso que o define ben, unha persoa con coñecemento histórico, é dicir, mesmo dende a súa perspectiva, claro, pero que valoraba moito o que significaba a cultura, a ideoloxía, non? A ciencia política, e, sobre todo, pero sempre orientado á cuestión do poder, á cuestión da dominación. Era unha persoa dominante, pero que además que quería dominar, non? E que tiña esa condición, digamos, de ser forte cos febles e sabía ser tamén, despois, digamos, amable ou moverse cos fortes, non? Para min é mesmo por esa expresión, león rampante de Vilalba, que semella saído dun escudo, non? Dun escudo medieval, tiña moito que ver ca Idade Media. Eu penso que era un persoase, houve algún tempo que se falou do futuro do século XXI como unha nova Idade Media. El, de algún xeito, vivía nesa nova Idade Media, na que, digamos, era estruturalmente, anatómicamente feito e intelectualmente feito para mandar, non? Preparouse para mandar e para dominar, mas tamén, dai ben o de novo, digamos, esa condición sería un feudal actualizado, non? Esa condición nova, coñecía moi ben as ferramentas, as novas técnicas de poder, non? De facerse co poder. Claro, isto é unha visión, podíamos velo, estamos vendo un pouco retratando casi como estatua, non? Aínda que non o subiron ao cabalo, pero bueno, podíamos velo como estatua. Despois, claro, está o personaxe humano que é, personaxe humano, é dicir, tamén nos interesa, como diría Flaubert, interesanos moito o matiz, a nuance do personaxe, non? Os matices, e hai algún, claro, cando unha persoa quere ocupar tanto, non? Facerse, digamos, casi xeolóxicamente co territorio, non? Fundirse, resulta tamén cómico. Resulta tamén cómico, no sentido en que Charlot puido Chaplin representar, non? O gran ditador tamén, non? Pois tamén préstase, pasa que Chaplin era demasiado delgadiño, tería que mutarse, podería facer un personaxe, un Fraga, non? Pero, sí, é un personaxe que, dende logo, dá que falar, porque pola súa propia a súa longa duración, posiblemente noutro contexto democrático sería imposible que quen foi algo máis que un ministro da ditadura, porque el foi
realmente a imaxe, o voceiro, non? Tivo actuacións, digamos, moi expostas, non? Nese período dictatorial brutal. Sería moi difícil, no outro contexto, que esa persoa tivera unha segunda vida en política. El mudou, era un persoaxe tamén outro trazo, podíamos decir, moi camaleónico, moi hábil para as metamorfoses, non? E eu penso que tamén iso deriva tamén desa capacidade el daba valor á ideoloxía e á teoría política e todo eso, e o exercía, non? Daba valor porque decatábase da importancia das palabras, non? Da vida das palabras, e como un é aquilo que tamén que di, non? Entón, claro, estamos ante un personaxe que con a mesma contundencia que defende a un tirano, non? Un dictador, el despois utiliza as palabras pois para presentarse case como pedra angular da Constitución, non? Do réximen constitucional, do réximen da transición. Ti lembras o teu primeiro contacto con el? Vamos a ver... porque, claro, eu tamén comecei moi... algo coincidira... eu comecei moi pronto no xornalismo. Comecei mesmo cando estaba estudando o bacharelato, a parte final, o que chamaban bacharelato superior, e eu polas noites iba a traballar a un xornal, primeiro como meritorio, realmente o que era un aprendiz, non? E facer de recadeiro, nunca fun máis mensaxeiro que daquela, non? Andaba buscando, ia coller os sobres aos coches de liña que viñan dos correspondentes, ia ás casas dos colaboradores e tal, pero fun encontrando o camiño porque era a posibilidade que eu tiña, quería ser escritor, e a posibilidade de encontrar un traballo no xornalismo, e poder tamén para poder estudar despois, que había que desplazarse a Madrid. Recordo, nos veráns, sí que dábanme máis cancha, digamos, non? Eu penso que foi daquela un verán en que vin a Fraga na Delegación de Información e Turismo, porque me mandaran, pero evidentemente é eso de velo, non? E velo o tipo, penso que iba co traxe ese que tiña en branco, ou algo así, de gala, porque iba para algún sitio e de tal. Entón era como, bueno, o que vin era alrededor que todas, el tampouco era tan alto, pero toda a xente facíase máis pequena, non? Estaba el ali e todos estaban así encollidos. E eu, fíxate que detalle cómico, agora, porque a mí mandaronme do periódico cunhas planchas, porque iba a ser o 18 de xullo, e mandaronme cunhas planchas que estaban feitas en chumbo, non? Bueno, non en chumbo, esa eran metal para imprimir, e esas planchas eran, cada ano, eran as páxinas que iban a sair do 18 de xullo, e como me contou un redactor xefe dice, estes son os mesmos de hace 10 años, É dicir, as páxinas que iban a sair no periódico eran as mesmas, cada ano utilizaban as mesmas, xa non escribían, non o volvían a escribir, sabes? Pa que? Pa que? E tal. E entón, pero aínda así había que leválas para que te deran o visto bo. Entón, bueno, vin este personaxe, bueno, foi agora que eu a sensación que teño, digamos, de velo, de encontro, foi entrevisteino 2 veces, pero eu penso que así a sensación de que
que teño de velo e de como se manexa, porque tamén o da viaxe de Cuba foi importante, pero antes hai un momento en que, vamos a ver, penso que foi, porque hai varios momentos, así que aparece o personaxe como representándose a sí mesmo, non? Que tes conciencia de esa condición fractal, así de que é el mesmo en cada, e é un ego en marcha, non? Penso que foi na campaña electoral, non? Na primeira campaña, pero cando el, non sei se foi cando apoyaba a Albor, creo que foi cando apoyaba a Albor, e entón diríxese a alguén e dice: hai comida suficiente para toda a gente? Dicir, pero ademais así en tono imperativo, está todo preparado para comer. Era un acto político, pero él estaba preguntando por La comida. sí, e a outra persona estaba nerviosísima e tal, si, Manuel, ya está todo e tal. Recordo así velo, non? A él, e digo, a ver que vai decir, tal. Entonces se vira e dice, está la comida, está preparada la comida para la gente, e todo eso. E tal, sí. Esa é a primeira imaxe que teño dele, preguntando si estaban as empanadas, non? Hai uns días escribías un artigo sobre a diferenza entre ser conservador e ser reaccionario. Sí. Pero Fraga era definido como un reformista ao mesmo tempo, non? Neses últimos anos do franquismo aos que aludías ti. Que supuxo Fraga realmente para todas esas ideas, para o reformismo, para o concepto de reformismo, sí, para o concepto de conservadorismo, ese reaccionarismo, non? Que ti tamén aludías antes, de que España non podía ser reaccionaria máis tempo, non? Digamos. Como marca eso tamén a transición? Sí. Bueno, eu penso que el estruturalmente, o seu escrito, é o dun conservador reaccionario, non? As referencias, mesmo cando empeza a presentarse como unha alternativa, el sabe que van a cambiar as cousas e que hai que ayornarse, hai que prepararse, non? Para dai, por exemplo, a importancia que lle dá a televisión, non? Todo aquel e a outras campañas, non? Que fai, non? Dos 25 anos de paz, todo iso. Pero é certo que, sendo unha persoa con esas intuicións, é dicir, o que comentábamos, que lle dá moita importancia ás palabras, á ideoloxía, sabe que ten, el, entón, cando fundamentalmente aparece asociado á reforma, empeza, bueno, primeiro co tema de lei de prensa, pero, bueno, ao mesmo tempo que fai a lei de prensa, tamén ten un papel decisivo na elaboración da lei de secretos oficiais, que ainda estamos con esa sombra en riba da cabeza, con esa lousa, non? Entón, é un personaxe que eu penso que sempre é bifronte, non? E sabe xogar en cada momento que cara ten que poner ante a cámara, non? Da historia, ante a cámara da historia. Ten esa, é verdade que ten esa intuición porque vive para iso, é dicir, mentres hai persoas, digamos que no seu poder xa son acomodados, pois vexamos todos os ministros, líderes, xefes da época da ditadura, non? Que son, nese aspecto, son moito máis preguiceiros, eles xa mandan, están aí e ninguén os vai mover, é como un estamento medieval e tal, pero el é dos que quere non só mandar, sino conquistar o poder, non? Legitimalo, entre aspas, non?
primeiro coa súa hiperactividade, e despois, cando chega a época democrática, ele decátase de que hai que ganar con... A idea máis de emperador que de rei, quizáis, non? Efectivamente, non, nese sentido, ainda que ten esa condición un pouco medieval, pero non é unha designatio, el di, aquí hai que prepararse para... entón, claro, como hai que prepararse? Ten que presentarse como un reformista. Claro, nesa condición bifronte, encontrámonos cando crea o Alianza Popular, non? Despois da aventura dos Sete Magníficos, que son ministros franquistas, e un deles, e de tal, fai unha campaña franquista, crean a Alianza Popular, pero é que na Constitución da Alianza Popular, creo que no 77 ou así, a Constitución da Alianza Popular remata con a xente posta en pé, berrando Franco, Franco, Franco. Non? É o, digamos, o berce, non? O punto cero do que vai ser a dereita española, ese acto, non? Non digo que se quedaran aí, pero ten un significado. Entón, digamos que él, non? Esa persoa, antes comentabas de que cando lembro de tal, vino antes traballando en Teima, e ten que ver con esta cuestión, porque Teima era no 76, a primeira revista, ademais semanal, que se fai en galego. Nunca existira antes unha revista, existiran moitas publicacións en galego, pero non existira unha revista periódica semanal, non? Que era Teima, que dábanos moito traballo, había que facer, e ademais era un contexto en que non tiñamos, era unha revista inmediatamente estigmatizada, recibíanos algunha vez, me acordo de facer algunha xestión para a publicidade, o que recibías a resposta e a ollada desas grandes empresas era estoy hablando con un terrorista, non? Pouco menos, un periodista terrorista, porque era unha cousa, algunha vez quixeronnos linchar en algún sitio, é certo que tamén fixemos moitas denuncias, pero, bueno, o tema non é Teima, o tema é que un día preséntase, falando disto da capacidade de metamorfose, non, do personaxe, e da importancia que lle daba ao seu prolongamento informativo, non, era unha persoa nese sentido moi de vanguarda, moi por diante, non? Tiña claro que era fundamental nos tempos que viñan facerse cunha imaxe, e botar abaixo toda aquela referentes que tiña tremendos, non? Tremendos, porque este home, daquela non o vía, pero sí que sabía, contábanme cousas do que estaba pasando, cando foi o de Julián Grimao, como saiu alcumando a alguén que iban a asesinar, chamando el caballerete este e tal, non sei que, o Enrique Ruano, bueno, cousas realmente que as miras son dun sadismo, xa non é só de prepotencia, sino dun sadismo do poder, non? Entón, claro, este personaxe, estábamos en Teima un día, e chaman á porta, non avisaran ni nada, chaman á porta, viña acompañado, que eu o coñecía, de aquí de Coruña, porque era colaborador tamén no xornal este no que eu traballei de mozo, viña acompañado do Dr. Segura, é un médico coruñés, moi fraguista, desa corda, pero tamén relacionado cos periodistas, gustaba moito e tal, ese mundo, e escribía. Entón, abre a porta o Dr. Segura, asoma, podemos entrar? Nós estamos, era unha sala, non é como agora que hai non sei cantos controles, aquilo era unha sala aberta na que estábamos a escribir, e de repente vemos detrás do Dr. Segura a Fraga. Esa foi a primeira vez, fíxate, sí. E entón di,
tedes que facerlle unha entrevista aquí a don Manuel. E nos quedamos todos, ¿no? Como personas aquel, ali, que entrou ali. É dicir, foi a revista que era un espazo maldito para a dereita, non? Claro. E ali estivemos conversando con él. Efectivamente, tiña uns tirantes da bandeira española. Tamén, un adiantado o seu tempo tamén. Tamén. Sí, digamos que o marketing o tiña claro, non? Sí, pero fíxate, conto esta historia porque como el si tiña ese olfato, digamos, contemporáneo de cultivar a imaxe, digamos, e para el decatouse, pois non é mala idea ir a un antro de esquerda nacional, considerada entón esquerda nacionalista, non? Destos periodistas que eran un grupo de rojos, non? Entón, volvendo, onde estábamos? Sí, o reaccionario, o conservador e o reformista. E como el, sí, que, bueno, a primeira vez que empeza a soar con esa imaxe, tamén, estamos falando un período un pouco anterior a aquela visita a Teimel, que cando é embaixador, non? En Londres, non? Claro, entón aparece co bombín, bueno, os símbolos, como por ese instinto, digamos, de comunicador, é moi consciente do valor dos iconos, non? E das, claro, das pantallas, das cámaras, como aparecer, non? E claro, aí nese sentido, vese que ten unha estrategia de poder ben deseñada, pero el nunca deixa de ser, pode poñerse, non, digamos, ese traxe reformista, co seu bombín, o seu paraugas, non? Pero penso que nunca deixa de ser o conservador reaccionario, non? O que pasa que sí sabe ayornarse, para min, donde viviu unha mutación máis, digamos, nese sentido un pouco máis alá da apariencia, que algo se removeu na súa estrutura intelectual, foi justamente con Galicia, coa experiencia galega. Deso falamos despois, porque Sí. antes diso quería preguntarche pola súa participación na Constitución, porque hai politólogos, non, que consideran que Fraga realmente non entendeu totalmente o Estado autonómico, non, cando el mesmo participa na redacción da Constitución, pero porén despois vai ser un dos grandes beneficiados do Estado autonómico. Ti que crees que entendeu el realmente, non, diso? Que modelo de Estado entendería el que estaba propoñendo a Constitución e sobre todo, cal era o que lle conviña máis para ese proxecto, digamos, do emperador, non? Sí, el tiña na cabeza daquela claramente o ser o presidente de España, non? E para el ser presidente, o rei sería algo decorativo, sería realmente, pois, digamos, esa condición imperial, non? Non vamos decir, eu penso que no fondo seguramente el sempre falou ben de Franco, non podía facer outra cousa, claro, tampouco, se quería estar aí no cabalo, non? Pero non creo que tuvera moita íntimamente, non, moito consideración digamos, porque el si lle daba importancia ao factor intelectual, non? Notase cando falaba así de as súas referencias, cando falaba de Churchill, falaba de tal, non... Despois, claro, preguntabanlle de Franco e dicía que
que salvar a España e tal, non? Que iba a dicir. Pero non creo que lle tivera un altar na súa biblioteca, desde logo, non? Entón, el sí, eu penso que se vía a sí mesmo como un caudillo, pero un caudillo máis, por iso citaba tantos clásicos, non? Máis a la romana, non? Sí. O estilo, sí, sí, e daí, sí, era un personaxe que citaba moito, e os seus referentes, cando oías, non? E soltaba así locucións latinas, non? De tal, penso que estaría encantado, non? De engalanarse como César, non? Entón, que pasa? Que tiña, cando se fai a Constitución, el tiña na cabeza, eu penso que un Estado forte, ademais, ele utilizaba moito esa idea do, digamos, mussoliniana, do novo Estado, do Estado forte, nese sentido sí que eu penso que foi das cousas que non supo ver ou non lle interesou. Eu penso que non lle interesou, porque ele estaba pensando que el ia ser o gran, non ia ser Suárez, el ia ser, era unha persoa que tiña alta estima de si mesma, non? E víase claramente nese papel. Hai moitas referencias nos seus diarios e cousas e tal, no que mesmo o rencor que despois lle ten a esta xente que ten máis protagonismo que el, non? Ve un pouco que lle quitan a silla, a cadeira, non? Que lle desplazan a cadeira. Eso desconcerto durante un tempo. Entón, o seu papel na Constitución, eu penso que está pensando na Constitución que é a súa Constitución. Tendo esa habilidade para metamorfosearse, aceitarse a certas condicións. Por exemplo, cando ten claro que vai haber un pacto de silencio por parte de Felipe González e Santiago Carrillo, non? Verbo do que os chamamos memoria histórica. É dicir, eso é un pacto feito. Non temos o documento, pero está, non? En algún sitio. É dicir, e por iso el presenta a Carrillo, o paso ese, porque lle garanten que el foi un ministro, ademais, voceiro da ditadura, e que en calquer outro país estaría sendo xulgado ou, desde logo, apartado, afastado da política. Aquí garantenlle que vai ter vía libre, non? E entón, pero o que non entende o tema, e eu penso que nese momento o saca de quicio, por exemplo, o termo nacionalidades. E aí é onde está, digamos, a estrutura fundacional de conservador reaccionario, non? Xa non falemos de falancista e tal, non, un conservador reaccionario, non? Conservador, que el despois utilizará o de conservador liberal e todo eso, pero vemos que estruturalmente tal, e iso descompono. El que é moi hábil na súa imaxe e tal, tamén unha persoa que ten aí, como decimos en galego, vento nas polas, non? Ten refachos así de furia, bueno, dos que hai moito anecdotario, sabe, non? De cousas que ten. Eu só vi unha vez que lle pararon os pés. Sí? Sí, foi isto, na campaña, xa cando ele estaba na campaña electoral galega, cando decide ser presidente de Galicia, de repente di, por que? O importante é ser presidente, e Galicia, vamos a facer de Galicia, non, realmente unha especie de virreinato de... Un Estado a súa medida, un Estado en realidad. A súa medida, de repente di, ademais o explicita, e dicir, non, o poder
é isto, cando están no Pazo de Rasoy. Isto sí que é ter poder, e non noutros lados, cando teñen que andar consultando o Parlamento todo o tempo, teñen que andar pa aquí, e tal. Eu lembro de explicitar eso, isto sí que é poder, isto é o poder, isto é o poder, non? Viviu no Galicia, pero dábamos un saltiño, claro, nese momento, ele está pensando no Estado, no poder do Estado, e el como cabeza do Estado. Estáse vendo nas moedas, digamos. Entón, claro, aquilo de nacionalidades e de desequilibrio, non? E sai ese monstro que todos levamos dentro, como decía, que eso ten que ver con un concelleiro aquí fraguista, por certo, da Coruña, que lle dixeron, pero ti, todo cabrao un de teatro, porque el dixo que nin de broma se iba a representar esa obra, e tal, que era, el lle chamou La Hostiada, e dixeron, no, home, non, é La Orestiada, e dixo, da igual, peor aún, e tal, eso non se representa, non tal, de ninguna maneira, non va a estar. Entón, o Lourenzo del Teatro Circo dixo, fulano, o animal, o monstro que todos levamos dentro, ti lévalo por fora. E vai e le di, se empezamos con indirectas, pois a Fraga, eso, sin indirectas, saía o monstro, directamente, non? Rebordáballes, ás veces. Sí. Entón, recordo esa historia na campaña, que creo que era en Chantada, por aí, que chegamos, non, a comitiva de periodistas e todo eso, e viña xa correndo de outro sitio, chegou ali, daban algo de chuvia, ou xa estaba orballando algo e todo eso, e estaban montando a carpa. E entón preguntou, ¿dónde está o alcalde? Pero acá, pero non estamos así, ¿dónde está o alcalde? E tal. E se levanta un dos que estaba ali, con unha chave inglesa ali, cachimán de carallo, así, de tal, sudando, e vai hacia ele, e digo, alcalde son eu, cachaba inglesa, así, de tal. E di Fraga, pero esto, como é posible esto, de esto? E tal. E dice, levamos traballando todo o día. Bueno, saiulle outro, non? E tal. E Fraga, por primeira vez veu alguén que era máis superhéroe que él, cunha chave inglesa na man, non? E dille, bueno, muchas gracias, están haciendo un gran esfuerzo, e tal, recuou completamente, recuou, claro, estaba o pobo, armado, era populista, é verdad, ademais, nunha das entrevistas que te fixen, e dixen, pero claro, daquela época non se falaba de populismo. No, de feito, era unha cosa que te quería preguntar. Resulta un pouco irrisorio a día de hoxe aquel populismo de Fraga, non? Porque el, de alguma maneira, foi un dos primeiros populistas que temos aquí. Un adiantado. Outra vez, un adiantado. O que pasa é que os de agora din, non, eu non son populista. Pero el sí, e utilizan como alcume para outro. El que é populista é el outro, non? Sí. E tal. Eu preguntara, dicir, non, é que, porque, claro, a dimensión populista tamén tiña, non se falaba, utilizaba pouca xente, pero podía ter esta connotación, xa, digamos, de todo para o pueblo, pero sin pueblo e tal, o que sea, xa, non? Entón, dixen, pero o que pasa que vostede din que é moi populista. Claro que son moi populista. Vostede non é populista, que está contra o pobo, non lle gusta o pobo, a min gustame o pobo, non? Aí facía esa declaración que efectivamente gustaba o pobo, pero un pobo como súdito, por Carl Smith, ad acclamatio, non? Ele dicía, o pobo cando aclama, decía, vale, o pobo me gusta cando me aclama, claro, cando nunca máis, o pobo xa non me gusta. Exacto. Pero sí que tiña ese, tamén, nese sentido, foi tamén un adiantado ao que chamaríamos hoxe a neodereita, non? A dereita excesiva, esta que vivimos. Pero él non tiña complexo. Agora, calquera personaxe
da dereita dice que é populista, ou da esquerda, e rapidamente di, non, mesmo na prensa utilízase, é un adxetivo directamente descalificador. Sí, claro, sí. Directamente. Sí. E dis, pois, que esta forza o que pasa é que é populista, e tal. Non, el, nese sentido, sin ningún complexo, utiliza a palabra, e é verdad que no seu xeito de comunicarse era moi populista, víalo ali, el decatábase rapidamente con que xente estaba a falar, e tamén modulaba o discurso en función, e en Galicia foi coñecendo cada vez mellor o seu povo. A Fraga seguramente non lle pasaba o que lle pasou a Feijóo cando visitou unha granxa non hai moito, non? Na última campaña, non? Estaba ali postas as moras de erva, non? Estaban as vacas, entón vai el, dixo, pode darlle de comer ás vacas? E vai ele co pé, unha patada de botar. E todo o mundo quedou, entón alguén colleu o camán e lle dou a vaca camán, non? Sí. Claro, Fraga nunca lle daría unha patada a erva para darlle a vaca. Tería creo, ou inteligencia, quizáis, de saber facelo de outro xeito. Efectivamente. Vamos con Galicia, porque... Mira, de populista conto unha anécdota que o mellor pode ter, ou polo menos conto. Sí, adiante. De tal, porque claro, eu tiven tivo el un encontronazo comigo que me levou fora da televisión de Galicia, non? Donde eu traballaba, por certo, fixeron oposición. Bueno, entón, eu colaboraba, tiña a posibilidade de colaborar ocasionalmente con outros medios escritos, non de televisión. Claro. Bueno, a cuestión é que eu iba seguindo a campaña de Fraga, en todos os mítins había unha cousa que repetía. Vese aí, digamos, a dimensión populista, non? Ese populismo activo e non oculto, non? Propio do estilo. Dicir, pódese ser, vou vos dicir unha cousa, pódese ser presidente, pódese servir a Galicia como presidente ou como conserxe do Instituto de Vilalba. O dixo unha vez. Vou ao seguinte meeting e di o mesmo. Pódese servir a Galicia de moitos xeitos. Pódese servir a Galicia como presidente, que eu me presento como presidente, ou como conserxe do Instituto de Vilalba. Esa, a cuarta vez que o di, xa tomo nota da frase e digo eu, vou ver quen é o conserxe do Instituto de Vilalba, non? Porque xa se convertiron. E alá me presento en Vilalba e encontro, se chamaba como él, Manuel, chamábanlle Manoliño, e estaba con mandil azul, así, unha persoa delgada, miúda, un pouco un contrafraga, non? No aspecto físico e todo iso. E non pregunto, vostede coñece ao señor Fraga que se presenta a candidato? Como non vou coñecer? E contame, vou abreviar, e contame a historia, a súa historia e como coñeceu. E coincidiu na escola, en Vilalba, cando tiñan 6 anos, e Fraga iba ca pelota, non deixaba que xogaban os demais, entonces iban á chepa, e, bueno, era un personaxe que, digamos, que levabas de todos lados, non? O tiñan como el repelente, e ninguén quería xogar con él, e de tal, e chamabanlle Manolino do Cu Grande, e non sei que, bueno, contoume el todas estas cousas. Entón, cando lle querían pegar, iba este outro Manuel, que era dunha familia moi humilde, e puñase no medio, e dicía, deixade en paz, e defendío, e acabou sendo o único amigo que tiña. Defendeu-no, e, bueno, ele era, como era un rapaz ali humilde, do pobo e tal, pois,
tiña esa autoridade tamén, era igual que os demais, para tal. Entón, cando Fraga empeza a ser eso, delegado nacional de CET e tal, chegaba no verán a Vilalba e facía algunhas sesións pola mañá para recibir veciños e peticións de veciños, non? E ele sempre dicía, donde vai fulano de tal, non? O neno aquel que tal. Ese anda polas feiras, anda por aí vendendo xamóns e de todo eso e tal. Ao seguinte verán preguntaba, onde vai? Que me gustaría falar con el, non? De tal. Entón, a terceira vez, entérase a muller do que vai ser conserxe do Instituto de Vilalba. Entón, preséntase ela ali. É que el anda polas feiras e non quere vir aquí, ten que... Do Manuel, a ver se nos botan a man, pero que podo facer por el? Eu quero facer algo por el. E todo eso, a ver se nos botan a man, porque el está moi contento, vai por aí polas feiras, pero é que non para na casa, e vai a Betanzos, e dicía el, pois vais a abrir un instituto en Vilalba e imos colocalo de conserxe no instituto. E a muller toda feliz, chegou a casa con tullo e este cunha depresión tremenda, Claro. porque é o que quería andar polas feiras. Dicía, pero, dixeronlle na casa, non, ti acabaron as feiras, vas a ter salario, vas a ser funcionario, e tens que estar moi agradecido ao Manuel, foi dar as gracias ali ao Manuel, e de tal. E el contoume con toda a sinceridade a historia esta, e eu escribino, en unha reportaxe, penso que das mellor que escribín así sobre Fraga. No que máis ben saía ben parado, non? O lado humano, sí, cacique, pero era o lado humano do que se acorda do neno que o defendeu na escola, e de tal. Pois non sei que lle pasou o vento nas polas, e o que lle contaron, que chegou a televisión botando berros, eu oí os berros, non? Subindo polas escaleiras, ali con Queiro e co Barreiro que o conta no libro de memorias. Barreiro conta isto de que Fraga que pediu a miña cabeza. Sí. Pero fíxate ti polo tema este de populismo. E foi por eso, por ese artigo. Sí. Vouche ler un anaquiño dun artigo que escribiches hai tempo, que se titulaba A baixa idade media de Don Manuel, que ten moito que ver con isto que estás contando. En no que ti analizabas aí pois, o regreso de Fraga a Galicia. Bueno, o regreso, sempre falamos de regreso porque era de ter marchado de rapaz, pero en realidade nunca estivera gobernando aquí. Sí. Decías, sempre quedou a saudade, e Castelao é algo así como Don Sebastián dos galegos, pois o nacionalismo de esquerda estivo en demasía dividido e encorsetado nos doctrinarismos. O antigo adversario, o león rampante, aproveitase agora dese baleiro existencial, pois despois da experiencia da transición parece ter xurado que ninguén máis o collera a contrapaso. Neste artigo ti, e con este resume creo que tan certeiro, das unha explicación de por que Fraga gaña en Galicia, non? Esa especie de sorpresa, non? Que quizáis non tanto para nós, pero sí no contexto español, é que este sexa o lugar donde el remata. El que viu en Galicia? É dicir, agora coa perspectiva do tempo, non? Ti mesmo fuche seguindo, non? Toda esa, tanto a figura como o que nos pasou a nós como pobo. A parte da posibilidade de dirixir un pequeno Estado, non? Que falábamos antes, que albiscou el neste país para decatarse tan rapidamente como fixo de que era o lugar onde el podía ser presidente? Sí, el vive unha especie de revelación, non? Creo, por exemplo, digamos que pasa, non só quere mandar, sino que seguramente pasa a gustarlle, non?
ese mundo. Eu creo que aí o factor cultural que tivo bastante importancia. Factor cultural, digamos, sentimental, factor cultural sentimental, ou que sexa. Non, esa idea de risco de que Galicia, non digas que Galicia é pequena, Galicia é un mundo. Eu penso que chega un momento que lo percebe, porque hai un período que é como unha especie de preparatorio, non? Que é cando vive a primeira campaña, tan lucidamente artellada por Barreiro, non? Cando que o da frase galego como a ti, non? Barreiro Rivas, que digamos cambia completamente, hai un antes e un despois, digamos, nesa concepción. A Alianza Popular seguramente, se non houbera esa galeguización, pois non tería o poder, evidentemente, e un poder tan, digamos, tan claro, non? Un respaldo. Entón, digamos que o que ocorre nesa anatomía do poder que é Fraga, non? Que anatómicamente é a súa pertence á especie do poder, non? Dos poderes. Entón, decátase de que non é el quen ten que imporse, é dicir, vou a conseguir os votos por ser quen son así, con este xeito que teño e tal, senón que eu penso que hai esa mutación e realmente el é o que busca, digamos, como vai estar cómoda a xente comigo, non? E vou a estar eu, vou mandar. E ese proceso, eu penso que son un papel importante ao coñecemento cultural, é dicir, el dá o paso de falar galego, que xa non ten retroceso, non? Pero ademais faino, por unha vez, Fraga parece como verosímil a súa mutación, por detalles, digamos. Unha persoa que non que parecía incapaz de negociar e de tal, pois hai cuestións que se negocia, non? Como a lei de normalización, pero varios outros temas. Exerce, é dicir, máis que exercer de facción, de xefe de facción, que era o que facía Tentón, non? Porque unha cousa é un partido, digamos, no sentido moderno, que trata de dirixirse a toda a sociedade, non? Pero cando o partido se deteriora, cando se converte nunha facción ou nunha secta que goberna para os seus e para os seus intereses, non? Entón, el, dende logo, por suposto que hai, en temas de financiamento, en temas de tal, hai ese lado, mantense o lado escuro, non? O lado B, non? Sí. Pero no seu xeito de comunicarse, digamos, con ese pobo que quere gobernar, el di, eu son como a vos, non? Non di, tedes que ser como a min. O galego como a ti, de Barreiro. O galego como a ti. Exacto. Sí, sí. E eu penso que das campañas máis inteligentes que se fixeron na transición, non? Pero ao mesmo tempo, el tivo que aplicar todo ese coñecemento que lle viña, non? Da manipulación propagandística da ditadura, para manter tamén esa figura, é dicir, de alguna maneira, polo que ti estás describindo, el logra, non? Mimetizarse co mismo espazo que pretende gobernar, digamos, pero ao mesmo tempo, non sei se polo punto reaccionario ou polo punto de vista da necesidade de mantemento do poder, el non dubida, en realidade, en aplicar, pois, a través da Televisión de Galicia, non? Por exemplo, que aludías ti antes, pois, todos eses mecanismos de control e de xeración dunha imaxe, non? É dicir, era galego como a ti, pero tamén se esforzou moito en parecer galego como a todos, non? Sí, sí, ben, e ademais estamos falando dunha sociedade
que aí sí concordo coa definición de que unha sociedade conservadora, mas non reaccionaria, non? Mesmo vivimos en tempos contemporáneos, non? Iso, a mí non me parece ninguna casualidade que aquí non haxa representación prácticamente de Vox, non? Da ultradereita. Porque din, bueno, que a ultradereita está na dereita. Tamén noutras partes, porque a dereita tamén é aquí, en cambio, aínda hai máis xente á dereita, non? E eu penso que iso ten que ver moito co factor cultural, que un factor cultural tamén, dentro do factor cultural, estamos falando da forma do sentimento de comunidade, da forma de relacionarse e tal. En Galicia, ao mellor, non hai un sentimento nacionalista forte, pero si hai un sentimento de comunidade. Bueno, hai aspectos aí, e que eu creo que el albiscou, é dicir, non é alleo, outra persoa ao mellor non se puña, era unha persoa que se puxo a ler a Castelao, que se puxo, que tiña, por outra parte, tiña boa relación con xente como Ramón Piñeiro, que creo que xogaron aí un papel de, digamos, de puir, non? Ese persoaxe tan contundente, digamos, tan apodítico no sentido de unha persoa que non esperaba respostas, de repente fai unha certa escoita, non? Un proceso de escoita, de tal, e eu penso que el dá ese paso porque ve ese período preparatorio, que cando manda Albor, e de tal, el percebe, non? Ve, di, pero este é un bo sitio para mandar. Por que non? Sabendo, ademais, que non vai nunca conseguir, non, digamos, conquistar España, non? Ou reconquistada. Pero si ten, Galicia ve esa posibilidade. Mesmo a creación de Televisión Galega, bueno, a él criticaron moito por apoiar, estamos falando de tempos, porque agora non se entende aínda, non se asume no Estado español a pluralidade, ao mellor nos discursos retóricos sí, pero cando te posa a exercer a pluralidade xa non fai tanta graza, non? Sí, o xornalismo é complicado. Efectivamente. Entón, eso, temos este agasallo de ser un país libre e plural, pero non se che ocurre ser libre e plural, non? Entón, el, pois, por exemplo, no tema de facer unha televisión inteiramente en galego, e todo, no mundo que o apoiaba el, non? Pensemos nos medios de comunicación máis conservadores, mesmo nese mundo que berraba Franco cando se constituíu a Alianza Popular, claro, dicía, pero que lle pasa, por moita autoridade que tivera, non? Que lle está pasando a este, e veuse claramente cando o de Cuba, non? Cando había esa Cuba, e tal, que se botaron as mans á cabeza, e tal. Entón, eu creo que el realmente sentiuse esta idea que dicíamos antes de que aquí sí que se exerce o poder, non? E é un poder, eso, directo, non? Mediatizado e de tal. E deuse conta, ademais, de que Galicia non era, efectivamente, como decía Risco, que Galicia era un mundo, é dicir, que toda esa dimensión que él antes aplicaba ao Estado español, de Iberoamérica, de tal, pero claro, pero si quen protagonizou iso en gran parte foi a migración galega, e ve que hai galegos en todas partes, e que el vive unha descuberta. Sabía cousas, pero evidentemente sempre tivo amizades tipo Cunqueiro e de tal, non? Pero eu creo que aquí pasoulle, eso que se conta que cando quedara con Pío Cabanillas para inaugurar un teleclub en Cambados, que era un domingo de verán, non?
Entón, Pío Cabanillas era su secretario, me parece que era. Bueno, estaba no ministerio, Sí. cando ele era ministro e tal, era a súa man dereita, non? E Pío, evidentemente, sí que tiña moito conocemento. Eu penso que nese sentido o factor Pío Cabanillas foi tamén importante, digamos, nesta galeguización de Fraga, non? Entón, quedaron un domingo, ás 12, vale, pero os dous eran moi puntuais, entón chegaron unha hora antes, ou hora e media antes, cada que no seu coche oficial, e non estaba nin o alcalde, nin ninguén para inaugurar o chisme, facía moitísima calor, e dicía, pero Pío, por aquí non hai unha playa para darnos un baño e tal, que estoy sudando por todas partes, este calor, e tal, e cual. E gustaballe moito, non, o de bañarse no mar, e tal. E dixo, pois podemos ir a unha cala por aí, e buscar unha cala, e tal, porque yo non tengo bañador. E dixo, yo tampouco, pero buscamos unha cala, tal. E buscaron ali entre os penedos, ali unha cala, e meteronse cual cetáceos ali a nadar, e entón escoitas un autobús, estaban ali os choferes oficiais ali cos coches ali mirando, e ven vir un autobús que eran as monjas de Placeres coas súas alumnas, non? Que as levaban de excursión. E chegou o autobús, pararon ali e baixaron as nenas todas contentas, la playa, e tal. E entonces estos metidos na aula e hai que sair, pues hai que salir a toda prisa, vamos por aí polo lateral e tal. E foron correndo, e cando saíron da auga, vai o Fraga e pon as masas aquí, non? As partes, así para tapar. E vai Pío e lle di, la cara, Manolo, la cara, non? E o Pío era, ese sí que era un reformista. Era hábil. E eu penso que o que lle pasou con Galicia foi iso, que aprendeu a tapar a cara. Entón, o Estado que Fraga tiña na cabeza era a Galicia que el construiu, esta que herdamos, non? Nos no equipo falamos moito de que do feito curioso, digamos, quizáis non casual, de sermos a xeración dos netos, non? Quen estamos, digamos, revisando toda esta época, non? Tanto a transición como incluso o período da memoria, non? Temos a sensación de que herdamos un Estado, que non construímos nós. Moitas veces pensamos si ese era esa frase que se dicía sempre, non? De que Fraga tiña un Estado na cabeza, si era esta Galicia, non? O Estado que Fraga tiña na cabeza. Finalmente, sí. Porque, claro, él tiña dáballe moita importancia ao poder e ao simbolismo do poder. Entón, él, con estas iniciativas de ir a Cuba, de despois ir a Europa, presentarse, non? É dicir, despois vimos como houve outros, os seus sucesores da dereita, que para nada aproveitáronse desa, digamos, estrutura, desa ferramenta creada, pero el, penso que chegou un momento en que sí, que se sentía presidente simbólicamente dun Estado, non? Incluso algunhas declaracións que fixo. Claro que volvemos ao de antes tamén, non deixaba de estar detrás, no fondo había cousas que podían máis ese conservadurismo racionario e que, digamos, entraban en contradición pois cando falaba de Galicia, este país tolerante, utilizaba varias veces a palabra nación, non? Nación, que son onde nacemos, cando quiso crear a cidade da cultura, iba a ser, ele estaba pensando niso, tiña que ser algo tan simbólico como a Torre Eiffel ou o Museo do Prado, non? Estaba pensando realmente en símbolos
dun poder comparable, claro, en Compostela, habendo a catedral, el entra en competencia, sae moi mal o asunto, pero demostra unha Concepción iba a levar o nome, ademais del, Cidade da Cultura Fraga de Barnes. O que pasa que, por outra parte, claro, está ese lado oscuro, ese lado B, porque por unha parte el cita a Castelao, pero non fai ningunha concesión no tema da reparación da memoria, reparación histórica, máis ben nese aspecto mantense nos principios franquistas, non? Esa é unha continuidade. Despois a súa sempre decían ou disculpaban co asunto de que ele non se preocupaba do diñeiro e todo eso, pero bueno, as campañas que se fan no tempo de Fraga e despois tamén, pero emprégase cantidades insentes de diñeiro que non están contabilizadas, non? O secretario, durante moito tempo, un home de confianza del para as contas, foi unha persoa condenada no Gürtel, non? Sí, sí. Estamos falando de moito diñeiro, de moito diñeiro. Entón, quero dicir que as cousas, hai esa fachada como, non, esa fachada como cando se discutiu moito en Santiago facer a fachada barroca da catedral, porque era máis fermosa a románica, antiga e tal. Bueno, el fai unha fachada neobarroca, non? De si mesmo, non? Pero detrás, digamos, como se paga esa fachada é outra cousa, é outra cousa. Deses lados escuros hai un do que non se fala moito, que é os vínculos de Fraga con narcotráfico. Quizáis non tanto do narcotráfico como si cos narcotraficantes ou con algúns narcotraficantes. Bueno, ademais, el chega xusto despois, non, de un momento en que é sabido, público e notorio, que o anterior presidente chega a reunirse con eles, chega a pactar, non? Por que a él nunca lle pasou factura política? Porque él vive o momento en que a sociedade galega toma conciencia do problema que é o narcotráfico aquí. Por que a él nunca lle chega a pasar factura política como si lle pasou efectivamente a Feijóo? Sí. No, ademais pasaron cousas como, por exemplo, houve un intento de... Bueno, houve unha afiliación masiva de xente do mundo era cando había, mesmo se fixeron con institucións importantes, que a Cámara de Comercio de Vilagarcía, non? O narcoabogado Bioque, persoas que eran do seu goberno e agora sabemos tiñan contactos, mesmo había dentro infiltrados na administración pois algunhas persoas que cumplían un papel de conexión, non? Tipo, sábese polo menos de dous casos de dous persoas que traballaban de chóferes, pero de confianza, digamos, dos... Sobre todo, a condición que había de contrabandistas de varios alcaldes, non? Porque, bueno, pois como outras cousas, eu penso que eso hai que atribuílo a que el realmente, Fraga, comentámoslo cando falábamos de que foi anticipouse ao poder da televisión, vino vir, era unha persoa, fálase del como animal político, era un animal mediático. Penso que esa parte ten que ver moito co control, é dicir, non... Mesmo cando foi o
casos descarados, digamos, de Naseiro, da financiamento ilegal, que finalmente por unha, bueno, evidentemente porque había contactos a nivel judicial que lle permitiron sair coa disculpa de que si houberon as escoitas, non sei, e tal. Sempre saiu impune de todo, Fraga. Fixo as moi gordas, non? Pero, por exemplo, no tema Naseiro, era o caso Naseiro, non era o caso Fraga. Os cartos eran para as campañas de Fraga, pero o caso era de Naseiro, non? E neste tema tamén, os casos sempre eran, el estaba, nese sentido sí que exercía un poder máis alá de, máis que democrático, máis alá da democracia, non? Máis alá da democracia. Eu penso que el, sí, sabía perfectamente que fíos, que teclas había que tocar para que nunca se vira, digamos, involucrado ou que aparecera el. Pero a Fraga non había ningunha cousa importante, e menos importante, da que fora desconhecedor. Era un ollo panóptico. O poder é panóptico, non? De todo alrededor. E el era un ollo panóptico, sabía, pois eso, mesmo para preocuparse dun simple xornalista, non? Ou as empanadas. Por un artigo, ou das empanadas. Na documentación para este proxecto, ás veces percibimos unha certa admiración, tanto de persoas afíns a él como de persoas non afíns a Fraga Iribarne. Ti crees que corremos o perigo, como nos dixeron algunhas persoas, de branquealo a través da atención á súa figura? Eu fixera unha serie escrita, un folletón, que se chama Galicia, en clave de humor. Non creo que quedara moi ben Fraga, pero se faz humor, eu non quería escribir un discurso, nin un panfleto, nin unha denuncia. Penso que ás veces que a mellor forma de, digamos, de mostrar os personaxes, por eso creo moito na literatura, non? E tendo en conta tamén os matices, o que dicía Flaubert, a cuestión de matices. Pero a min comentaron, a xente ríase moito, pero dicía, estás con eso de chamarlle Don Manuel, non? Que era como se nomeaba os reis portugueses, non? Don e tal, está quedando moi simpático, ou algo así, non? Que fora un personaxe do que te riras, era como que unha mostra, no fondo, de febleza ou de, digamos, podía despertar unha certa simpatía, non? Alguén do que te ris. Eu, a verdade é que nunca creín eso, quero dicir que penso que o humor, justamente, é unha forma realmente de retratar, non? Os disparates do poder, todo iso, bueno, xa dicía Rabelais, non? Que a risa popular era o instrumento así máis, comezando polo Entroido, o instrumento de resistencia que ten o pobo, non? Non, aquel zar que mandou unhas tropas para que lle cobraran máis impostos a unha aldea xudea e volveron e dice, como reaccionaron? Estaban enfadados e tal. Non, se tiraban polo suelo de risa. E dice, pois non le vamos a poner máis impuestos. Pois, eu creo que hai que ver todos os prismas do persoaxe, non? Facer, digamos, só un retrato desde unha perspectiva
digamos, eu penso, antifraguista, pois é moito mellor que a xente descubra, non? Quen era ese personaxe, porque tamén é un retrato, non é un... Fraga non é só Fraga. Fraga, o Fraga que foi presidente de Galicia, é tamén parte de Galicia. Hai unha parte de Galicia importante que apoiou iso, que a mellor tamén se ría, algúns, non? Quero dicir, pero o importante, penso que é ver como funcionan os mecanismos do poder, e como hai persoas, justamente, que están, que acadan ese poder, e cales son as mañas, non? E os xeitos. Iso é o máis importante. Fraga agora está morto, non? Pero que a min que interés tenme como un tipo, como unha persoa que sorprendentemente estaba chamado a representar un papel no poder e xoga outro papel no poder, non? Que non é o contrario, pero exerce o poder. E iso é moi interesante, como enfeitiza a xente, non? Ver os mecanismos de unha persoa que utilizou sempre o terror semántico, tamén se aproveitou do terror coercitivo, non? E vémolo, neste sentido, penso, interés, vemos como utiliza un poder consegue unha adhesión a través do poder da linguaxe, non? E sorpréndeche o rápido que se esqueceu a figura de alguén que, polo menos para nós, foi tan presente, tan brutalmente presente durante máis de medio século? Sí, eu creo que sí, sorprende, ademais, hai moi poucas alusións dos seus herdeiros, digamos. É sorprendente, por exemplo, a noticia que teño da Fundación Fraga, prácticamente, que se creou con moito bombo, e que está, prácticamente iso está pechado, non? É unha casa pechada, non? E non ves que haxa, efectivamente, unha persoa que tiña tanto botafumeiro, non? Arredor. Que é interesante, mellor, interpretar, porque, digamos, sobre todo, evidentemente, a xente que non lle gustaba e tal, pois tampouco vai chamar a atención, ois, que pasa con Fraga, non? Podíamos, o interesante é facer iso, facer teatro, facer series, facer tal, non? Pero sí que, por exemplo, dá para iso, non? Igual que se fai de Barón Noir e outras cousas e tal, non? Sería un personaxe porque ele atravesa o século, non? Atravesa o século, e además atravesa como un personaxe, eso, como un portador de poder, non? Como un icono de poder, do poder e da mutación do poder. Penso que sí, que chama a atención que se fale pouco, e sobre todo a min chama a atención que, digamos, que o seu mundo, todo eso non o reivindiquen. Unha posible explicación é que non interesa este último Fraga, que se sentiu cómodo presidindo unha nacionalidade, decío, porque está na Constitución, pero é unha palabra maldita. Cando dis por aí, dices, pero que nacionalidade? E tal, de que habla este, non? E de tal. Penso que o que explica, digamos, o silencio sobre Fraga do seu mundo máis próximo
ten esa razón. Resultalles incómodo certos posicionamentos. O que fixo, por exemplo, acadar ou participar nun consenso sobre a lingua, non? Unha lei de normalización que estes, os que viñeron despois, xente como Rajoy ou Feijóo e tal, non teñen ningún interese en esa herdanza, en ese Fraga. E logo o Fraga do Prestige tamén, non? Digamos, que tamén tivo unha despedida política moi vergoñante. Sí, pero iso tamén é importante ver que Fraga, por eso que rompe un pouco, digamos, o paralelismo de caudillo, ele derrotado nas urnas. É dicir, en Galicia, Fraga, que era un virrei, non? Que tiña ese poder panóptico e omnisciente, omnipresente, é derrotado polo, é dicir, que era populista, pois é o pobo quen o derrota, non? Ben, eu penso que eso, esa parte mesmo, esa derrota, pois, non sei, ao mellor é darlle moitas voltas, pero non deixa de ser, quizá, o máis humano que lle pasou, ser derrotado. Sí, ten un aquel tamén ao mundo clásico que el tanto admiraba. Sí, sí. Nunha conversa pública na que se falou deste proxecto, Teresa Moure preguntoulle a Esther Carrodeguas, a autora de Iribarne, se nós, as galegas e os galegos, somos Fraga. Ti que responderías? Galicia é Fraga? Pois o que é moito decir, non? Non, eu penso que Fraga quiso ser Galicia, pero participou nunha descuberta do seu propio país, como ese inglés que buscaba un país curioso e dou a volta ao mundo hasta que volveu a Inglaterra, non? Pois el pasoulle igual, tamén, dou a volta ao mundo e dixo, que país máis curioso é este, non? Que interesante, non? E certamente, penso que a descoberta, por exemplo, do mundo cultural, non? E intelectual, e da cultura popular tamén, e de todo. Non, hai algo aí que, inda que el decía que o Partido Popular confundíase coa xeoloxía de Galicia, non? Nos momentos así de máis poder, non? Casi absoluto, e dicía que, bueno, que nós ganamos porque somos parte da xeoloxía de Galicia, non? Como a pedra. Demasiado pretencioso. Ao contrario, eu creo que había algo aí nel que sigue distorsionando esa posible identificación. O vento nas polas, fallaba. Faltáballe unha pataca para o quilo. Pois creo que con este final tan galego imos dar por rematada a entrevista. Moitas grazas. Grazas a vos. Who the fuck is? Who the fuck is? Who the fuck is? Who the fuck is? Who the fuck is Iribarne? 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 We wanna know, we need to know, we wanna know. Who the fuck is Iribarne? We wanna know, we need to know, we wanna know. Who the fuck is Iribarne?